Un home ferido grave ao estouparlle a súa motoserra mentres traballaba nun monte de Noalla, en Sanxenxo. O accidente acabou provocando un incendio forestal que obrigou a mobilizar ata a zona a diversos efectivos e ata 5 helicópteros. Que tal como están? A vítima foi trasladada en helicóptero ao Hospital da Coruña. En menos dun minuto imos ata Sanxenxo e falamos tamén de outro incendio en Ribeira. Agora titulares. O Porto da Pobra segue a liderar a descarga de túnidos en toda Galicia, no que vai de ano rexistrou un incremento dun 2%. O centro de remo de Cabo de Cruz será unha realidade no vindeiro ano. O Concello destinará máis d'1 millón de euros a este proxecto. Localiza máis dun cento de raias mortas na enseada da Toxa. Toda apunta a que se trata de descartes que caeron nos aparellos dos furtivos. Arrancan as festas patronais de Sanxenxo, por diante 9 intensos días de troula que chegan cunha novidade, os cabezudos que volven á localidade. Un ferido grave e un lume forestal. Este é o balance que deixa un accidente con motoserra que se produciu esta tarde en Noalla, no concello de Sanxenxo. O home operario dunha empresa forestal estaba traballando cando estoupou, segundo as primeiras informacións. Isto provocou o lume e causou lesións importantes á vítima. Nun primeiro momento foi evacuado en ambulancia ata o campo de fútbol de Bartar. Alí foi recollido polo helicóptero medicalizado que o trasladou ata o Hospital da Coruña. Segundo os datos da Consellería do Medio Rural, o lume afectou a 0,3 hectáreas de monte arborado. O peche desta edición dábase por controlado e na súa extinción traballaron 3 axentes, 3 brigadas, 4 motobombas e 5 helicópteros. Tamén traballaron efectivos de emerxencias de Sanxenxo, Protección Civil e a Garda Civil. E outro lume forestal, desta volta en Ribeira. O incendio declarouse onte á noite no lugar de Vixán, na parroquia de Carreira, nunha zona de Monterraso moi próxima ás vivendas. O lume declarábase contra as 10 da noite e 2 horas despois quedaba controlado. Esta mañá varias patrullas vixiaban a zona para refrescar o terreo e evitar a reactivación do incendio que a arestora xa quedou totalmente extinguido. As primeiras hipóteses apuntan a que se trata dun lume intencionado. Lembren que se sospeitan dun posible lume no monte poden alertar no teléfono gratuito 085. A comarca do Barbanza experimentou un importante incremento de tráfico portuario. Así o explicou o presidente de Portos de Galicia na visita realizada esta mañá ao Peirao Pobrense, primeiro porto europeo en descarga de túnidos. Nos primeiros 7 meses de 2018, o tráfico portuario de mercadorías en Galicia incrementouse nun 11%, con máis dun millón de toneladas descargadas. Neste incremento teñen boa parte de responsabilidade os peiraos barbanzáns de Ribeira e da Pobra, que lideran a descarga de túnidos. Nos 7 primeiros meses deste ano 2018, en este peirao no que estamos, de Pobra, se descargaron 60.000 toneladas de túnidos e foron 22.500 as que se descargaron no peirao de Ribeira. Estamos falando dunhas cifras certamente importantes, incluso con incrementos, un 2% en Pobra e un 18% en Ribeira, pero lóxicamente se parten de cifras totales distintas, de toneladas distintas, con moita diferencia. José Juan Durán destacou a importancia económica da actividade para a comarca, tanto no que se refire ás empresas consignatarias como a industria transformadora e conserveira e as empresas frigoríficas. Unha industria transformadora que hai que lembrar que no seu conxunto supón 4.000 postos de traballo. 4.000 postos de traballo directos, evidentemente, na industria conservera, e que tamén, cando falamos de tráficos comerciais en este e en outros peiraos, falamos sempre de empleos indirectos en outros sectores ou subsectores, como pode ser o transporte, como pode ser o mantemento, etc. E queríamos poñer en relación precisamente as cifras que valoramos importantes desde a Xunta de Galicia desde o punto de vista da contorna dos portos, do que supón ter unha infraestructura portuaria destas características para a actividade económica, en este caso do sector da conserva. Con respecto ao resto de peiraos de titularidade autonómica, compre destacar o incremento do 19% no Porto de Cariño, con preto de 350.000 toneladas descargadas no primeiro semestre do ano, seguido de Ribadeo e Brence. O alcalde de Boiro agarda poder inaugurar o novo centro de remo de Cabo de Cruz antes de que remate esta legislatura. A obra conta cun investimento d'1 millón de euros para dotar ao club local dunhas instalacións acordes ao prestixio do equipo.
A pesar da demora na tramitación do proxecto, o futuro centro de remo de Cabo de Cruz vai tomando forma. As instalacións poderán ser unha realidade ao longo do próximo ano, grazas á aposta do goberno boirense por este proxecto. Nadie fixo esa proposta a nivel político, sempre se falou, pero nunca se propuxo. Nin o proxecto, nin se buscou financiamento, nin nada. A máis, en Cabo de Cruz, eu creo que hemos feito unha política para o remo, pero para o mar. A construción das novas instalacións virá sumarse aos importantes investimentos realizados no Porto de Cabo de Cruz durante os últimos anos. Destacan, entre outras, a dotación dos pantaláns para mariscadores con 700.000 euros e a inminente construción dos pantaláns para bateiros que ascenderá aos 8 millóns de euros. Esta semana xa sabemos a empresa, que non vou dicir, que vai facer os novos pantaláns de bateiros, que son 8 millóns de euros que se empezan aí, 700.000, o Club de Remo de Miñón, e xa non vou falar do campo de fútbol, do parque de Suruqueiro, das carreteras, e outras cousas, etc. Pero aquí xa só hai 10 millóns de euros. Unha clara aposta do Concello por Cabo de Cruz e polo sector do mar, piar clave na economía da localidade e de todo o municipio. O Concello de Ribeira vai mellorar a rede de saneamento no lugar de Vixán na parroquia de Carreira. Esta obra aprobouse no pleno extraordinario que se celebrou o xoves da semana pasada en Ribeira. Cun investimento de máis de 13.000 euros e un prazo de execución dun mes e medio, a obra foi adxudicada á empresa Excavaciones Nima. A actuación inclúe o cambio do cadro eléctrico do sistema de bombeo, a limpeza e reparación dos pozos e a sustitución das bombas somerxibles existentes. Unha intervención moi necesaria xa que a actual rede de saneamento rexistra fallos de forma habitual. A obra está cofinanciada polo Plan Provincial de Medio Ambiente da Deputación da Coruña. Imos agora a Sanxenxo. A falta de medios denunciada polo persoal do PAC de Baltar, apoiada polas queixas de pacientes, estendes agora a outras áreas do centro de saúde. Médicos de atención primaria súmanse á queixa e aseguran que a situación é intolerable coa atención a diario dunha media de 60 pacientes e con citas concertadas con apenas uns minutos de diferenza. Segundo aseguran, o resultado é unha carga de traballo insustentable e unha limitada atención aos pacientes. Cada ano os médicos asumen os pacientes dos compañeiros que están de vacacións durante o verán, unha carga de traballo a que este ano se suman ademais a atención para desprazados. Os facultativos sinalan que cada verán o reforzo é menor e claramente insuficiente. Seguimos, Cambados xa é un concello oficialmente emprendedor. A vila acaba de recibir o certificado que outorgan a Xunta e a FEGAM aos municipios que fomentan a implantación e fixación de empresas en Galicia. A corporación cumpriu os requisitos exixidos que ademais foron aprobados en pleno. Por exemplo, pois unha bonificación de ata 95% nos impostos do ICIO, do IAE e do IBI, e tamén unha non suxección a tasas tanto urbanísticas como de licencia de apertura para novas empresas que se creasen aquí no noso término municipal. Como contraprestación da Xunta de Galicia, pois imos a contar pois cunha discriminación positiva en canto a solicitude de subvencións nas que se establezan por concurrencia competitiva e tamén a adhesión a unha marca que pues leva o nome de Oficina Doing Business de Galicia para que as empresas que se localicen neste término municipal pois teñan unha reducción nos trámites administrativos. Localizado máis dun cento de raias mortas na enseada da Toxa. Todo apunta a que os animais son os descartes que caeron nos aparellos de pescadores furtivos. Sei que este tipo de prácticas son bastante habituais na zona. O caso xa foi denunciado perante as autoridades. Unha, dúas e así ata contar máis dun cento de raias mortas na enseada da Toxa. Todo apunta a que son os descartes dun grupo de pescadores furtivos. Moitos dos animais son crías ás que non lle atopan saída no mercado. Vienen de forma fraudulenta de noche y hacen esa captura y esos peces no les sirven para la venta comercial y entonces pues se deshacen de ellos. Muchos mueren en la red y otros pues los matarán porque estos tienen un aguijón en la punta de la cola y que se intentan defender cuando se sienten agredidos y los matan antes de que les pique, claro, evidentemente. José Cigarrán é un experto no mundo mariño que por casualidade descubriu esta macabra escena. Agora, indignado coa matanza descontrolada de peixes, denuncia este tipo de pesca non selectiva moi habitual entre os furtivos. A mí éticamente me ha molestado muchísimo, me ha indignado ver esa pesca
masiva, sin nada selectiva, ¿no? Es una pesca bruta, ¿no? Escoger de todo para todo e unha barbaridade. A situación agravase tendo en conta o lugar no que estamos, unha zona de desove de moitas especies na que está prohibida a pesca e que conta cunha forte protección medioambiental. Todos estes datos xa foron postos en coñecemento tanto do Seprona como da Confraría, sen que polo de agora José recibise resposta algunha. Pide que se teñan en conta episodios como este para que non se volvan a repetir. Demanda unha protección real e máis concienciación social. Por lo primero que funcionen los sistemas que se ponen, eso es lo primero, para eso se montan los sistemas de investigación, los sistemas de vigilancia y que vigilen y que no, pues no se hagan la vista gorda de las cosas, ¿no? Eso es lo principal. Y después concienciar un poco al pescador de que evidentemente no podemos ser reyes de un ecosistema, sino que un ecosistema es un sistema tan complejo que si matamos una especie sale otra, y es un pouco educar tamén un poquito al pescador. Polo de agora, o único que conseguiu José foi enviar estas imaxes gravadas por el mesmo ao CSIC. Ali tentarase determinar o tipo de especies que poden verse afectadas por estas prácticas dos furtivos nunha zona como esta na que a pesca está restringida. Veciños de Vilaxoán denuncian o estado dos arredores da praia canina de Vilagarcía. Segundo poden ver no vídeo enviado por usuarios do areal do Castelete, atopar bolsas, latas, botellas e demais refugallos é algo frecuente tanto na propia praia como no paseo. Un lixo que, tal e como apuntan, remata levando ao mar. Ademais, a situación empeora de xeito considerable durante as fins de semana. Ante esta situación, reclaman ao Concello a instalación de cartéis de advertencia e de colectores que permitan a recollida destes refugallos, evitando que queden tirados pola area. Incluso non desbotan a aplicación de multas pros veciños que repitan este tipo de condutas. E cambiamos agora de terzo. Arrancaron as festas patronais de Sanxenxo. Os festexos botaron a andar esta mesma mañá e por diante temos agora 9 días de troula. A programación festeira ofrece actividades pensadas para toda a familia, incluindo tamén propostas gastronómicas como a Festa da Cebola e mesmo deportivas como unha nova edición da Milla Urbana. Había ganas de festa. Oliñas veñen, oliñas veñen, oliñas veñen e van. E a festa chegou a Sanxenxo. Dende hoxe, durante os vindeiros 9 días, a localidade honrará o Sanxenxo e a Santa Rosalía. A programación dos festexos arrancou esta mañá con moita música e moita troula. Por diante agora, moitas propostas pensadas para toda a familia, entre as que non han falta a música e a gastronomía, coa vista posta xa na Festa da Cebola. Bueno, o prato forte como sempre, como é habitual, a Festa da Cebola e o propio día da patrona, Santa Rosalía. Para os máis pequenos haberá xincanas na praia e mesmo unha festa da escuma no recinto portuario. Ademais, a celebración contará tamén con eventos deportivos como a 19ª Milla Urbana. É unha carreira, bueno, que xa está consolidada despois de 19 anos e que, bueno, pues esperamos unha participación. Parece que este ano temos unha participación moi elevada, que vamos a batir récord, parece ser. Chegaremos aos 400-450 participantes. As festas que hoxe arrancan son outro atractivo turístico máis para Sanxenxo. Moitos acompañando os veciños xa se uniron esta mañá ao inicio das celebracións. Sí, venimos aquí desde hace 30 años y lo conocemos bien, pero vamos, me encantan. ¿No faltáis a las fiestas? Nunca, siempre venimos aquí. Venimos a pasar siempre unos días. Sobre todo la sardinada. Bueno, la gente es maravillosa. O sea, maravillosa. Pois tamén, pensando nos visitantes, celebrarase durante as festas o Día do Turista en agradecemento a aqueles que escollen a localidade como seu destino vacacional. En estas festas, Sanxenxo recupera os seus cabezudos. Había anos que estas figuras non desfilaban polas rúas da localidade. A tradición na vila remontase a comezos dos anos 80, cando un grupo de veciños decidiu importar os cabezudos de Pontevedra para amenizar as festas. Os cabezudos comezaron a danzar polas rúas de Sanxenxo nas festas do ano 82. Daquela decidiron incorporalos para animar un chisco máis os festexos. Como por aquel entón había moitas ansias pero poucos cartos, o que decidiron foi pedirllos ao Concello de Pontevedra. Que era unha atracción máis para as festas e claro, nós non tiñamos capacidade económica e daquela había comisión de festas, non tiñamos capacidade económica para mercalos e conseguentemente tiñamos algunha relación con o Concello de Pontevedra de amizade e nos prestaron. Naquele momento foi un impacto tamén na vila. O desembarco dos cabezudos gustou aos sanxenxinos ata acabar converténdose noutro reclamo máis da festa, ata que a comezos dos 90 deixaron de sair á rúa. Agora, tanto tempo despois, o Concello fíxose cos cabezudos e restaurounos, e todo para recuperar para a vila un atractivo que xa forma parte do ADN da localidade. É unha tradición, eu de pequeniño recordo os cabezudos nas procesións e nas festas e, bueno, creemos que é digno de recuperar.
E unha vez recuperados, aqueles que os implantaron na vila amósanse máis que encantados. É moi agradable, sobre todo para os nenos, que disfruten de que os conezan, vamos. Así que xa o saben, se sobran as razóns para visitar Sanxenxo e gozar das súas festas, agora temos que engadir outra máis, os desfiles dos cabezudos que animarán a localidade durante os vindeiros días. E o Ameixa Rock vai poñelo broche de ouro ao verán en Vilagarcía. O festival celebra a súa sexta edición e volverá a levar a carril a súa proposta musical e de actividades os días 31 de agosto e 1 de setembro. Miguel Costas e Sinistro Total encabezará un cartel que este ano complétase cunha festa de disfraces de temática musical. A sexta edición do Ameixa Rock amosará o lado máis roqueiro de Carril. O festival pon o broche o verán de Vilagarcía con propostas para os días 31 de agosto e 1 de setembro. A primeira xornada a festa arrincará pola noite coa actuación da Duende Neta e unha das novidades, unha festa de disfraces de temática musical. Como novedade temos o venres un carnaval rock, que é así o novo que hai este ano. O faremos aí na Praia da Covacha, temos un novo espacio. Queremos cada ano ir metendo espacios novos dentro do pueblo para dinamizar toda a zona, non queremos centrarnos só nun sitio. O sábado, ao longo de toda a xornada, cultura e música irán da man. A sesión Vermú correrá a cargo de Dani Barreiro en Friends. Xa pola noite o cartel estará encabezado por Miguel Costas, ex Sinistro Total. E pola noite, pois o plato forte, que é o festival con Miguel Costas, dios, festicultores, tamén son dioses, con Desequilibrio Mental, un grupo que ven de Irún, que gañaron o concurso de bandas emerxentes, que se chama Blast Wave. A cita volve contar co apoio do Concello de Vilagarcía, a peza clave este ano para conseguir o permiso de Portos de Galicia, tras os problemas que xorderan no relativo a taxas e avais para as actividades en terreo portuario. Fora desa temporada, desos días das festas no que concentramos todos, sino que gracias ao Ameixa Rock conseguimos que en Carril un fin de semana no que non están todas as festas de Galicia nese día, pois veña xente a Carril. Por qué? Porque van a vir a escoitar calidade, porque van a vir a disfrutar de bo ambiente. O Ameixa Rock mantén as súas rutas guiadas á Illa de Cortegada e as Olimpiadas Mariñeiras, que se celebrarán o sábado. Uns 40 niños de Velutina esperan en Vilagarcía ser retirados. A grande cantidade de chamadas de alarma satura o servizo de emerxencias que adoita realizar varios operativos ao día. A súa presenza afecta tanto nas zonas do rural como no centro urbano, ou onde é habitual escoitar o zumbido deste animal. O Concello de Noia cometerá melloras na piscina municipal para favorecer a accesibilidade. Nos próximos días comezarán os traballos para habilitar 2 rampas de acceso ao recinto para as persoas con mobilidade reducida. O proxecto contempla tamén a construción dun baño adaptado. O BNG pide que o Porto saque a concurso as súas vacantes. Sospeita que se está tentando crear unha praza medida do presidente do PP de Vilagarcía. O BNG segue tendo dúbidas sobre os criterios seguidos na convocatoria da praza de xefe comercial a que opta o presidente do PP local, que realizou a Autoridade Portuaria de Vilagarcía. A música estará moi presente en Rianxo esta fin de semana co concerto que ofrecerá o Daico o sábado. A agrupación levará a escena o espectáculo Invención, dirixido especialmente a público infantil e familiar. Será a partir das 9 da noite na Praza Rafael Dieste. Forma parte da rede cultural da Deputación da Coruña. O de Viticultura Sustentable, centro dunhas xornadas en Cambada dos retos para o sector do viño e do turismo. Ese é o título baixo que se despregará mañá na Fundación Manolo Paz. Unha xornada técnica e divulgativa. De 10 da mañá a 2 da tarde, expertos na materia abordarán algunhas das cuestións que máis preocupan aqueles cuxa economía vira ao redor da vide. Chega a Rianxo a 10ª edición do Torneo Internacional de Xadrez Concello de Rianxo, celebrarse mañá sábado no pabillón municipal da localidade. A proba está organizada polo Club Rianxeiro e a Federación Galega. Comezará ás 10 da mañá e vai rematar contra as 7:30 da tarde.
Rianxo converterase esta fin de semana na capital galega do xadrez. Mañá sábado celébrase na vila o 10º Torneo Internacional de Xadrez Concello de Rianxo. O pabillón municipal acollerá a cita a que poderán acudir un máximo de 300 participantes. Un torneo que se está a converter nunha cita de referencia a nivel galego, algo que se demostra ca presenza este ano de 6 grandes mestres, 5 mestres FIDE e 4 mestres internacionais. Todos os anos agardamos aproximadamente uns 300 participantes nun torneo que progresivamente non só acolle puntuación para o que é o Campeonato Galego de Xadrez, senón que incluso contamos coa presenza de grandes mestres de talla internacional. O Clube de Xadrez Rianxo traballa con moitísimo agarimo este campeonato, con moitísima implicación de todos os membros do que constitúe esa comunidade do Clube Deportivo Xadrez de Rianxo, e de agradecer a súa implicación para que nestas datas de verán o deporte do xadrez e o pabillón de Rianxo se convirta nun lugar de referencia para o xadrez que se fai en Galicia. O torneo disputarase dende as 10 da mañá e ata as 7:30 da tarde, unha cita que organiza o Club Xadrez de Rianxo e a Federación Galega de Xadrez. Repartiránse un total de 2.000 euros en premios nas 3 competicións: absoluta, circuito galego de promoción e afeccionados. Ata a vila viaxarán xogadores de toda España e países como a Romanía, Serbia ou Portugal, facendo do xadrez un deporte fundamental en Rianxo. Os boirenses volverán facer gala da súa solidariedade. Este sábado vaise celebrar un partido benéfico en favor da Asociación Española contra o Cancro. A iniciativa está promovida pola hostalería e tamén polo comercio da vila, en colaboración co Concello. Con este xa serán 5 os partidos solidarios que levan organizados un grupo de hostaleiros e comerciantes de Boiro. O obxectivo non é outro que recadar fondos para a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro. Deciros que o partido sería o día 25 ás 6 da tarde en Vista Alegre, e ali tendremos a partida de salida da quinta edición deste ano. Tamén comentar ya a xente toda de Boiro que se poden subir cos nenos, a xente adulta, como ven todos os anos, porque vamos a seguir facendo a mesma acción que todos os anos levamos facendo. Entrada, máis ca rifa de entrada, pois habrá varios sorteos de regalos para os nenos, para a xente maior, para que todo o mundo poda disfrutar tamén un pouco do evento, aparte do tema do fútbol, non? Que queremos sacar a máxima cantidade de cartas posibles para doar a asociación de aquí de Boiro, e, contamos que hai un montón de agasallos para os nenos, contamos que haxa moita xente. A organización corre a cargo das cafeterías Barbantia e Kirs, o secreto de e Serarte, co apoio do Concello. Colaboran tamén numerosas casas comerciais que doan os agasallos para sortear coa venda de rifas. Pois darlle as gracias a todas as casas comerciales de Boiro, porque me sobraría unha man para as casas que non colaboran. Todas, a que non dá un regalo da 4, a que non xa lle temos que dicir un solo, porque se volcan, é increíble, increíble. Boiro é increíble, a verdad que temos que darlle moitas gracias a todo o pueblo, a estos señores, porque teñen os seus negocios e perden moito tempo con este evento, pero eu estoulle sumamente agradecida. Ojalá nunca nos fixera falta participar desto nas nosas familias. Dado o éxito dos últimos anos, os organizadores non teñen dúbida de que todo Boiro volverá a afanarse en colaborar con esta boa causa ao tempo que poderán desfrutar dunha xornada deportiva e de convivencia. A 7ª edición dos exitosos xoves de Codas rematou onte coa actuación da banda Jenny and the Mexicans. O cheo foi absoluto durante toda esta edición, na que os cartos das localidades foron destinados a asociacións benéficas de toda Galicia. A adega cambadesa, verán tras verán, faise un oco entre os eventos musicais das Rías Baixas, converténdose nun imprescindible que mestura a música e os seus caldos, todo aderezado unhas impresionantes vistas de Cambados. Pois con Jenny and the Mexicans aproveitamos para marchar a publicidade. De contado estamos de volta coas noticias da cidade de Pontevedra. Que se acabó, sí señor. Me voy a
haces falta. No quiero tus migajas, quédate tus sueños, tus promesas y tu tiempo te van a hacer falta. Yo estoy cansada de